A Ribeira Sacra é un dos lugares naturais da provincia de Lugo que nos permite descubrir a pé varias rutas da súa rica diversidade vexetal, animal e patrimonial. Entre a súa longa lista de sendeiros destacamos a Ruta del Ollo, en Paradela. Discorre preto do Camiño de Santiago e descende por un fermoso bosque autóctono xunto á ribeira do río Loio. O percorrido de 7 kilómetros atravesa zonas de alto valor natural con fervenzas, pontes e muiños típicos, como o da Retorta ou o de Pías. Ao chegar á parroquia de Loio, nas profundidades do bosque, hai unhas ruínas do monasterio de Santa María. É un lugar de gran interese, pois foi considerado durante moito tempo cuna da orde militar dos Cabaleiros de Santiago. Consérvanse poucos restos do antigo monasterio, algunha edificación, terraza de cultivo que pertenceron no seu día aos monxes e que despois foron explotados polos veciños da zona. Entre as ruínas pódese ver tamén esta tumba antropomorfa escavada en roca.